Concello da Rúa a cesión destos espazos que fan posible a posta en escena, a realización e a presentación deste proxecto compartido. Desde o Consello Regulador da Denominación de Orixe de Valdeorras presentamos hoxe a súa última acción promocional, inserida nun plan de promoción iniciado a finales do 2023, que desde entón ten desenvolvido múltiples iniciativas ao longo destes anos. Recentemente demos un paso adiante coa estrea dunha nova imaxe promocional baixo o lema "O valor do pequeno", que cunha campaña spot protagonizada por dous viticultores da comarca, Tino e Ramón, presente en diferentes plataformas audiovisuais e mesmo en autobuses por toda Galicia. Con esta liña queremos proxectar modernidade sen perder a esencia de que somos, combinando formatos máis tradicionais con outros máis innovadores, como o que presentamos hoxe, un vídeo podcast documental, unha nova ferramenta para achegar aínda máis a nosa viticultura á xente. O sector vitivinícola é un dos grandes motores da comarca e tamén da provincia, pola riqueza económica, social e cultural que xera. Por eso, imos seguir volcándonos no apoio aos viticultores e ás adegas, porque eles son as pezas clave dunha engrenaxe que nos impulsa cara ao futuro. Eles son os verdadeiros protagonistas deste traballo. A través das súas historias buscamos esa conexión auténtica coa terra e co nacemento dos nosos viños, e que, en definitiva, é o que nos define. E agora, sí, déixovos con quen mellor pode explicarvos a parte creativa desta técnica deste proxecto, Alicia Fanaxe, responsable dos contidos da axencia de Mil Ojos Produce. Perdón. Bueno, muchas gracias a todos. Perdonadme que yo no hablo gallego, soy medio madrileña, medio belga, así que perdonadme, pero bueno, es lo que hay. Pero vamos, lo entiendo todo. Pero bueno, Pequeños y Gigantes es un vídeo podcast en el que hemos querido hablar sobre todo del amor por la tierra, ¿no? De en qué momento se encuentra el agente del campo, ¿no? Con problemáticas como la falta de valor del campo, asuntos como el Mercosur o el tema de los incendios. Entonces nos vemos en un momento en el que la gente quiere hablar de los lugares pequeños y de la vida en el campo. Y desarrollamos esta iniciativa, este video podcast que se llama Pequeños y Gigantes y que habla de eso, cómo en sitios pequeños podemos contar historias gigantes, historias enormes. Son 6 capítulos de media hora cada uno, donde le hemos querido dar la voz a viticultores de todos los ámbitos y todo tipo de bodegas, donde hacen una entrevista a dos y hablamos de ese amor por la tierra, hablamos del bueno y de las cosas que necesitamos mejorar. Es un vídeo podcast desde la verdad, ¿no? Desde el corazón y de donde todo el mundo habla sin ningún tipo de tapujo y desde el interior, ¿no? Podcast que se van a emitir en YouTube y en Spotify y donde lloraremos, reiremos y emocionaremos, que esa es la idea de Pequeños y Gigantes. Lo podéis tener a partir del día 3 de marzo y ahora nos gustaría enseñaros una promo para que veáis un poco de qué se trata. Ah, y está grabado aquí en el Teatro de A Rúa y fue una pasada hacerlo aquí porque buscamos un lugar que tuviera mucho encanto y donde pudiéramos transportar esa idea de un lugar pequeño donde se proyecta una idea enorme, ¿no? Ese amor por la tierra. Tuvera unha charla pa facer este podcast con algún bodegueiro, enólogo ou profesional da nosa terra. Entón, para intercambiar un pouco as ideas e debatir un pouco os mitos que temos aquí e ver tamén as diferencias que teñen entre uns e outros. Esperemos que vos guste, disfrutalo e utilizalo como é un podcast, escoitalo e sacar novas ideas delas. Sí, si podéis compartirlo, nosotros nos.